porque o Deportivo segue en Venezuela. Hoxe xogou o último amigable ali. Lotina botou mandos menos habituais e caeu a primeira derrota ante o líder da Liga venezolana, o Táchira. Rectificaron o Teo Seareiros, pero o Deportivo caeu en erros do pasado. Despediuse de Venezuela nun escenario ateigado e con Escobar como verdugo da actuación. En 30 minutos o colombiano augoulle a festa a Fabricio, primeiro cun testarazo para corearse despois cun remate pola dereita. Lotina tirou dos suplentes e é que en 7 días hai partido de UEFA e a mente vaise por momentos a Riazor. Con todo, pelexaron ata o final. Libre de marca, Pablo Álvarez remataba un córner botado por Guardado. O mexicano brillou e fixo na defensa e no ataque. Provocou un penalti que transformou o seu compatriota. Omar Bravo firmaba así o seu primeiro tanto co Deportivo. Cando máis preto estaba remontada cunha cesión a Fabricio, regalaronlle o Táchira un libre indirecto. O que é o mesmo, o terceiro gol do encontro. O campeón venezolano aínda marcaría outro máis. O Deportivo chega mañá a Coruña. O luns comenzará a preparar o encontro contra o Hajduk Split.